tarde a todos, todas. Moitas gracias pola súa asistencia. Penso que hoxe temos unha conferencia, concerto importante porque imos conxugar arquitectura e música, que son dúas manifestacións artísticas que se entenden moi ben, ao redor da figura de Iannis Xenakis, do cal celebramos o centenario do seu nacemento. A mí gostame moito recordar a frase de Goethe de que a arquitectura era música conxelada, porque eu sou músico, Casabella arquitecto, como todo mundo sabe, é un maridaje que non estamos conxelados, pero pensar o de petrificado ben por eso, o sea, entenderlo que non se pode resumir, penso, dun xeito tan magistral esa idea de deter a liña melódica de tema ou solidificar un movimento rítmico, pero bueno, eles manexan o espazo, nós manexamos o tempo, así mentras eu falo apaga o teléfono. Bueno, pois eso, música e arquitectura, el ter aí sempre moi claro que están na mesma situación artística, ainda que parece que vemos a forma dunha maneira esa solidificada e na outra non tanto. Mentras eu falo se van arreglando todos os meus problemas. Bueno, entón, ao redor de Xenakis, pero antes un dato, porque non é frecuente atopar compositor e arquitecto na mesma persoa. Son dúas actividades que requiren moito tempo e difícil. E, curiosamente, nesta academia houve un persoeiro moi importante que foi Eduardo Rodríguez Losada, no cal hai música aquí na academia que está depositada, pero se ten escoitado mesmo na Sinfónica de Galicia, en concertos de cámara, e arquitecto que ten obra por toda a cidade tamén. É unha curiosidade porque non é fácil atopar. En ese sentido, Xenakis é un pouco o paradigma do arquitecto e compositor, tamén matemático, pero xa Pitágoras, todos recordamos que foi o primeiro músico e matemático que falaba da armonía das esferas, unha cousa preciosa realmente. E, bueno, vai falar José Manuel Casabella, que ten aí todo o currículo, que non necesita presentación, como todos sabemos, profesor da escola, fundador da Escola Superior de Arquitectura da Coruña, por suposto académico de número, cando remate a súa exposición sobre a figura de Xenakis, teremos a sorte de complementar magistralmente a conferencia coa interpretación da obra Mica, que no programa aparecen dúas. A primeira, Mica, grazas á magnífica colaboración de Florian Blasi, músico coñecido de todos porque ademais de ser membro da Orquesta Sinfónica de Galicia, onde a súa fundación, fundou un grupo de música contemporánea, o grupo instrumental século XX, que, bueno, xa un grupo histórico dentro da música galega. Tanto é así que aproveito tamén para informar que este sábado no Palacio da Ópera, sí, no Pazo da Ópera, ás 8 da tarde, habrá un concerto do Grupo Instrumental Século XX que celebran os 25 anos, sí, da súa existencia, integrado por música de compositores galegos que les difundiron aquí un deles, pero van a facer unha obra de 25 microsecuencias de 25 compositores galegos, dos cales me honro de estar aí seleccionado, e na segunda parte farán unha obra de Boulez e non sei se hai algo máis. Entón, quedan convidados tamén, por certo, para ese concerto no Pazo da Ópera. Creo que non me queda nada máis para dicir. Moitas grazas e desa palabra. Bueno, qué alegría de poder estar hoxe aquí
sobre todo porque polo que vai vir despois, non polo que vou explicar eu, sino pola música que vamos a poder escoitar. Este ano estamos celebrando o centenario do nacemento deste personaxe. Celebráronse xa nesta cidade, organizado por unha agrupación cultural, o Festival Resis, donde se fixeron diversos actos moi variados, non? Eu tuve tamén a fortuna de participar en algún deles, nunha mesa redonda concretamente, falando das aportacións de Xenakis ao mundo da arquitectura, porque claro, eu da música non me atrevo a decir nada, non? Así que sumámonos desde a Academia Galega de Belas Artes a esta celebración do centenario do seu nacemento, que se produxo en unha pequena cidade de Praila, en Rumanía, no mes de maio de 1922. A este extraño e revolucionario personaxe tanto na música como na arquitectura, disciplinas que con escasas diferencias este Xenakis consideraba irmáns xemelas. A elas dedicou Xenakis toda a súa vida, fascinado pola idea de organizar tanto o mundo da composición musical como da arquitectura e combinalas matemáticamente con métodos de composición según a súa lenguaxe infalible, invariable, consecuente e inmutable. Ele era, sobre todo, como veremos despois, un home cunha formación técnica moi profunda. Naceu xunto ao río Danubio no seo dunha familia de ascendencia grega en 1932, para 1922, trasladándose ao seu país, Grecia, onde ingresa no colexio anglo-grego da isla de Espetxais, no ano 32, que é cando se traslada a familia, cando el tiña 10 anos, que se traslada a Grecia. Desde moi pequeno, Xenakis inclinouse hacia a música, aínda que, posteriormente, estudiou na Escola de Ingeniería Politécnica de Atenas, chegando a ter prácticamente unha formación completa, aínda que esta formación estuvo interrumpida porque Grecia foi invadida polos exércitos italianos e alemáns durante a Segunda Guerra Mundial. En ese momento, Xenakis participa moi activamente na resistencia liderada polos comunistas na Fronte de Liberación Nacional de Grecia, loitando primeiro contra os alemáns e posteriormente contra o exército inglés, hasta que cae ferido, perde a visión do ollo esquerdo e é capturado e condenado a morte. As cousas eran así neses anos. Terminado o conflito, milagrosamente consigue escapar instalándose en París, e entre 1947 e 1959 traballa no estudio do entón xa famosísimo arquitecto suizo, pero vinculado, residente en Francia, Le Corbusier, donde entra en contacto con grandes músicos da capital francesa dese momento, Honegger, Milhaud, Scherchen e Messiaen, que o poñen en contacto coas novas correntes musicais do momento. A súa inquietude artística levoulle a compartir música e arquitectura, compoñendo as súas primeiras partituras de música, que ele chamaba estocástica, utilizando os mesmos cálculos que empregaba nos seus traballos arquitectónicos. Non me acordo onde teño que poñer isto a andar, porque aí está. A conexión entre a música e a arquitectura. A relación entre estas dúas disciplinas ven de moi lonxe e parte do descubrimento de que os intervalos musicais poden asociarse ás divisións das longitudes das cordas dos instrumentos, que a súa vez coinciden con números enteiros. Esta circunstancia, que formaba parte das preocupacións da arquitectura, dará orixe ao que se chamou o número de ouro, e que
a nosa disciplina fose considerada, en palabras de Goethe, como acaba de decirnos Juan Durán, como música petrificada. O modulor, pasamos agora a outro momento. Aquí, bueno, estas fotos son unhas fotos moi antiguas, naturalmente. Aquí vemos precisamente o noso personaxe dentro do estudio de Le Corbusier co maestro, e aquí, bueno, tamén acompañando en algunha das visitas de obra que realizaba frecuentemente. Pois ben, o modulor foi creado por Le Corbusier en 1946. É unha ferramenta de medición derivada da estatura humana e das súas relacións xeométricas, que proporciona un sistema de medidas xurxidas como consecuencia da proporción áurea. A súa aplicación ás dimensións dos elementos arquitectónicos supónse que proporcionan ao usuario destes edificios unha sensación de benestar, de comodidade e de armonía. A relación numérica do modulor creado por Le Corbusier en 1946, como dixen, pode aplicarse tanto á arquitectura como á música, e así o fixo Iannis Xenakis, tratando de atopar as relacións de ambas disciplinas coas matemáticas. En certo xeito, o modulor aúna o desexo de establecer dimensións categóricamente armoniosas e belas, emanadas das leis naturales gobernadas pola xeometría e o número. No texto de presentación que fixo Le Corbusier para o modulor, defende este sistema de proporcións convencido da súa utilidade para resolver, estos arquitectos interesábanos moito, as incertezas dimensionais que normalmente aparecen na elaboración dun proxecto. Doutra banda, entre os argumentos do arquitecto, filtrábase a idea de que as relacións proporcionais trascendían aos requerimentos funcionais e tecnolóxicos da forma e do espacio arquitectónico, de maneira que mediante a utilización do modulor estableceríanse relacións abstractas entre os obxetos, unificaríanse visualmente as partes coas súas secuencias espaciais e aportaríanse un sentido de orden ao proxecto. Estas son palabras de Le Corbusier. De maneira que, si ben, como afirmaba o autor do modulor, este non produce arte, a utilización deste código de medidas non produce arte, pero si eliminará no desenvolvemento do proxecto arquitectónico o máis ou menos das proporcións, as notas desafinadas na composición arquitectónica, no detalle e no conxunto. Como vedes, Le Corbusier tamén tiña esta vena musical. A proposta de Le Corbusier para o modulor iníciase cunha referencia á música. Decía el: existe a posibilidade de seccionar o continuo do espacio arquitectónico dun modo similar a como se secciona o continuo sonoro nunha escala musical. As medidas básicas da que se parte no modulor, 43, 70, 113, 183 e 226 centímetros, correspóndense coas da serie de Fibonacci, nas que cada termo, cada número, é igual á suma dos dous precedentes. Así, teríamos 0, 1, 1 de novo, 2, 3, 5, 8, 13, 21, etc. Na súa aplicación arquitectónica, na aplicación do modulor, esta serie equivalería a 43 más 70, que dá a altura de 113, altura do ombligo, 113 más 70, 1,83, que é a altura da figura humana, 113 más 70 más 43, que daría 2,26 centímetros, 2,26 centímetros, que é a altura dun home coa man levantada, que é o dibuixo que temos en pantalla, que en algunha medida se lle atribuye tamén a Xenakis, non está
totalmente confirmado, menos eu non o teño confirmado, porque hai varios dibuixos diferentes do modulor. Eu elexín este que me parecía que iba máis na línea do que podía ser línea Xenakis, digamos, non? O modulor aplicouse na elaboración do proxecto para o monasterio de la Tourette, que está dimensionado cos valores do modulor. As celdas son de 5,92 metros de longo por 1,83 metros de ancho e 2,26 metros de alto. O balcón é de 1,40 metros de profundidade, con un antepeito de 1,13 metros de altura, e o corredor de acceso ás celdas ten 2,26 metros de ancho por 2,26 metros de alto. Bueno, realmente é moi pequeno. Eu pasei ali unha semana santa confinado. Realmente sí que proporciona algunha tranquilidade, digamos, estar nun espacio donde todas as medidas están relacionadas. Como decía Le Corbusier, eso non produce ningún tipo de beleza, pero, sin embargo, sí que dá un certo benestar, non? Falamos agora da colaboración de Xenakis no estudio de Le Corbusier. A súa chegada a París consegue Xenakis a través de algúns compatriotas gregos que o arquitecto Georges Candiles, un gran arquitecto, despois tuvo un desarrollo profesional moi importante en Francia, que Candiles lle facilitase a entrada no taller dos Batisseurs, que era un departamento de enxeñería ligado ao estudio de Le Corbusier, onde Xenakis traballa como enxeñeiro calculista nalgúnas das primeiras unidades de habitación construídas por Le Corbusier. Posteriormente, tras desaparecer ese taller dos Batisseurs, Xenakis incorpórase definitivamente ao estudio de Le Corbusier e continúa colaborando como enxeñeiro na sección de arquitectura, deseñando algunhas pezas de detalles arquitectónicos da primeira unidade de habitación de Marsella, que foi a primeira que construiu Le Corbusier, co diseño das escultóricos, de lámparas, das lámparas dos pasillos, da señalización dos xardíns e a iluminación da ruta comercial. Recentemente inaugurado este edificio de Marsella, con ocasión da celebración en 1953 do 9º Congreso Internacional de Arquitectura Moderna para os arquitectos, unha organización moi significativa, os CIAM, Congreso Internacional de Arquitectura Moderna, que se celebrou en 1953 en Aix-en-Provence, Le Corbusier encárgalle a Xenakis que organice unha velada musical na cuberta do edificio, que aínda non estaba construído, por esa aparece esta fotografía, ao que foi a escola infantil que vemos en pantalla, que despois falaremos. E Xenakis prepara 3 espectáculos simultáneos e continuos en 3 espacios diferentes na cuberta do edificio. Un con música electroacústica gravada, outro onde se podía bailar con música de jazz en vivo, e outro gravado con música tradicional do país. E para acabar, algo moi ao gusto francés daquela época, un striptease. Le Corbusier construiu 4 unidades de habitación en Francia: Marsella, Briey, Nantes e Firminy, ademais de Berlín, fora de Francia. Na unidade de habitación de Marsella, seguindo as indicacións de Le Corbusier, Xenakis deseña a gardería que aparece na foto da cuberta no ano 1954. Non é que fora un proxecto íntegro de Xenakis, pero seguindo as indicacións de Le Corbusier, como dixen, el desarrolla este proxecto da guardería. O baixo relieve do modulor instalado xunto á entrada principal do edificio na unidade de habitación de Nantes, tamén de 1953, que foi un dos primeiros edificios de Le Corbusier inscrito no Rexistro de Monumentos Históricos en 1965, donde nese edificio Xenakis participa activamente xunto co enxeñeiro Bernard Lafay no deseño da súa estrutura prefabricada
e no conxunto das instalacións, o que permitiu aforrar un 40% do custo e construir as súas 294 viviendas para casi 1000 habitantes nun tempo récord de 18 meses. Estas son algunhas das fotos destes edificios que naqueles anos en Francia trataban de resolver o problema da vivenda depois da guerra, evidentemente, non? No estudio de Le Corbusier, Xenakis coincideu con outros destacados arquitectos, Cantilis, como xa dixen, Boganski, Tobito Acevedo, Dossi, indio, ou os colombianos Rogelio Salmona e Germán Samper Gnocco. A estes dous últimos, tive a ocasión de coñecelos personalmente e visitar algunhas das súas emblemáticas obras en Bogotá e rememoraban con certa nostalgia a estancia no estudio de Le Corbusier naqueles anos. Igualmente, coincidiu Xenakis co arquitecto portugués Nadir Afonso, promotor dunha fundación que leva o seu nome na cidade de Chaves e cuxa sede é obra do arquitecto Álvaro Siza Vieira, académico de honra da nosa institución. Aos que non coñezan esta obra, recomendo que pasen a visitarla porque é moi interesante. En o estudio de Le Corbusier, ademais de ocuparse das estruturas de hormigón armado dos edificios e das instalacións, nos últimos anos Xenakis chegou a responsabilizarse do deseño de edificios como o convento de la Tourette e de algúns aspectos da sala principal do edificio da Asamblea do Parlamento de Chandigarh, que incluía a súa definición xeométrica, o seu acondicionamento acústico, a ventilación e iluminación interior do hiperboloide inspirado nas torres de enfriamento das centrales térmicas, obra de Le Corbusier, ainda que despois Xenakis traballou na súa finalización, pero que Le Corbusier, indo de viaxe a India en avión, un día ve unha central térmica, ve estes hiperboloides para enfriamento da auga e dice, bueno, isto vai a ser a cúpula da próxima asamblea, non? Así mesmo participou Xenakis no sistema estrutural e a composición que algúns comentaristas perciben como unha peza musical para a fachada do edificio do secretariado que vemos na foto de Chandigarh, en da India. Tamén temos ocasión de ver aquí outro dos edificios de Le Corbusier en Firminy, centro da xuventude, no que parece ser que tamén Xenakis tuvo unha gran participación. Eso dice porque as vidreiras que cerran as diferentes salas reproducen máis ou menos sistemáticamente as que Xenakis tería dibuixado para o edificio, para o convento de la Tourette. Xenakis foi adquirindo pouco a pouco un maior protagonismo no terreo arquitectónico, motivo por lo que no ano 58 Le Corbusier, moi implicado nas obras de Chandigarh, a nova capital da India, encárgalle a dirección do importante proxecto do convento de la Tourette e do pabillón Phillips da Exposición Internacional de Bruselas, das que falaremos máis adiante. Le Corbusier, home de moito carácter, descontento coa marcha do estudio e non moi conforme con que a inscripción do nome de Xenakis figurase xunto ao seu nome na entrada do pabillón Phillips, nun arrebato á volta do verán de 1959, cambia as pechaduras do estudio e despideu-no a Xenakis xunto aos principais colaboradores mediante unha carta a cada un deles que de forma tan lacónica como seca e lapidaria dicía:
A arquitectura moderna, estas son palabras de Le Corbusier, a arquitectura moderna triunfa en Francia. Hoxe pode vostede, dicindo aos colaboradores, pode vostede atopar nela un campo de aplicación de todo o que vostede aprendeu por si mesmo e do que lle achegou o traballar comigo. Por tanto, devólvolle a súa liberdade a partir do 1 de setembro. Como vedes, lacónico. A marxen deste episodio, a relación e colaboración con Le Corbusier nos seus anos de estancia no estudio da Rue Sèvres foi moi fructífera e determinante para a evolución de Xenakis, tanto no terreo arquitectónico como no musical. De Le Corbusier dixo Xenakis que aprendeu aquilo de que a arquitectura é música e viceversa, e que as creacións musicais son, segundo as súas propias palabras, unha forma de composición que non é o obxecto en sí, senón a idea en sí. De feito, despois de despedilo do estudio, coincidindo ambos na inauguración do convento de La Tourette, Le Corbusier ofreceulle volver ao estudio en calidade de director de proxectos, que Xenakis non acepta para poder entregarse totalmente á música baixo o patrocinio e a axuda do director de orquesta Xerxes. Para falar da contribución de Xenakis á arquitectura, é posible recoñecer a presencia da xeometría e a orden e a proporción nos edificios, algo parecido ao que sucede ao escoitar unha peza musical. Xa dixera Pitágoras nos séculos atrás que ao escoitar unha peza musical o universo ordénase, algo mencionou Juan Durán, o universo ordénase segundo series numéricas armoniosas, que a distancia entre planetas correspondiríase cos intervalos musicais, e que o movimento dos corpos celestres, o Sol, a Luna e os planetas, responde a proporcións musicais. Isto no mundo de Grecia. Esta idea de poñer orde no caos para converter o universo nun dispositivo metódico regulado era un tema que obsesionaba tanto a Le Corbusier como a Xenakis, pero a idea de que a proporción e a medida sexan o fundamento da estruturación da arte e por analoxía do mundo non é invención nin de Le Corbusier nin de Xenakis, pois xa fora utilizada no Renacemento por Palladio, por Alberti e outros arquitectos da época. Comparto a opinión de Sandra Jiménez, autora dun minucioso estudio sobre a visión de Xenakis e Le Corbusier sobre música e arquitectura. A agrupación de medidas armónicas, dice Sandra Jiménez, revela unha equivalencia musical que foi o que posiblemente inspirou a obra de ambos, non só durante os 12 anos que traballaron xuntos, senón tamén en etapas posteriores, chegando á conclusión de que a música e a arquitectura xorden como organizacións de intervalos sonoros ou de elementos métricos no tempo e no espacio. Aquí vemos esta imaxe dos corredores do convento de La Tourette, no que a participación de Xenakis foi moi importante. A modulación sistemática pautada destas ventanales, estos elementos que Le Corbusier aprendera a súa construción na India, vendo como os albañiles utilizaban os trozos de cristales inservibles utilizando estes elementos verticales, pois isto Xenakis convirteuno casi nunha obra de culto para os arquitectos. Así que estas cristaleiras que delimitan os recorridos interiores ao redor dos patios establecen un contacto directo cos espacios que rodean este
claustro moderno, que en realidad non é accesible, suplindo desta forma a histórica concepción dos corredores dos conventos. Xenakis tuvo unha participación moi directa neste proxecto, porque neses anos Le Corbusier estaba moi ocupado coas obras de Chandigarh na India, viaxaba con moita frecuencia e claro, había que sustituílo asistindo directamente á obra, no estudio, elaborando planos, etc. Pero, digamos, a participación máis importante de Xenakis no estudio de Le Corbusier é, sin duda, o pabellón Philips para a exposición de Bruselas de 1958, o poema electrónico visual, como lle chamou Le Corbusier. Aquí estamos vendo unhas fotografías deste convento, non vamos a detenernos porque estou me alargando demasiado. Bueno, son estas ametralladoras que se atribuyen a Xenakis, e de feito el deixouse fotografiar precisamente diante delas como recoñecemento da súa autoría, pero non solamente destas pezas e destos detalles, sino casi en moitas destas aspectos e dos detalles que cerran o pabellón. Aquí vemos de novo estas cristaleiras, estas vidrieiras ondulantes que se chaman por as sombras que proyectan, ainda que claro, isto superior sempre se dixo que era auténticamente Le Corbusierano. Pasamos agora, por tanto, ao poema electrónico e visual, recreándonos nestas fotos deste extraño claustro que non, como dixe, non era accesible, pero que ao recorrer as diferentes galerías establecese ese contacto directo. Para o proxecto do pabillón da Exposición Internacional de Bruselas de 1958, a compañía Philips quería contratar un arquitecto, un compositor, un escenógrafo, un escultor, pintores, decoradores, etc., seleccionados entre os mellores artistas internacionais do momento. O director artístico da compañía holandesa Louis Kalf convida en primeiro lugar a Le Corbusier, quen se ofrece inmediatamente para realizar o pabellón el só, sin que intervella ningún outro colaborador, asumindo a responsabilidade total do proxecto, salvo na parte musical, para que propón ao seu amigo o gran compositor Edgar Varese. Louis Kalf non dubida e pídelle ao arquitecto que proxecte un pabillón no que non sexa necesario expoñer ningún dos produtos da compañía Philips, senón unha audaz demostración mediante efectos de luz, imaxe e son de onde podería levarnos o progreso técnico no futuro. A resposta de Le Corbusier ao empresario foi moi concisa: non farei unha fachada para expoñer os produtos Philips, farei un poema electrónico, así como o seu envase, o recipiente que o conterá. Todo se producirá no seu interior: son, luz, cor, ritmo, imaxe, todo fundido nunha síntese orgánica accesible ao público que mostre todas as técnicas actuais electrónicas utilizando os vosos propios instrumentos técnicos. No pabellón, con capacidade para unhas 500 personas, propón Le Corbusier presentar un espectáculo de iluminación e son de 8 minutos de duración, con música de Varese e 2 minutos de intervalo con música de Xenakis, que se repetirá 40 veces ao longo do día. Iba a traer un pequeno vídeo con esta pequena intervención de 2 minutos de Xenakis que se chama Concrete PH. Se alguén ten curiosidade, está en internet, podese localizar no YouTube. A grabación do carbón ao arder, produce unha sensación moi espectacular, pero bueno, sabendo que iba a acompañarnos
Blasi, pois parecíame que era máis interesante escoitalo personalmente a él, non interpretando esta composición, sino outra. Bueno, para o proxecto Le Corbusier pensara nun envase, o estómago, el decía estómago, baleiro, de forma libre, sin chegar a definir siquiera como debía ser, construído con formigón proxectado sobre un armazón metálico e suspendido da estrutura da cuberta. Un envase que contivese, decía Le Corbusier, a esencia do espectáculo e da música. En outubro de 1956 encárgalle a Xenakis a dirección do proxecto debido á súa habilidade para manexar elementos de xeometrías complexas como os paraboloides hiperbólicos presentes xa nas súas investigacións musicais. Xenakis desenvolve a idea de Le Corbusier a partir dun simple dibuixo que temos aquí, bueno, apenas se ve, pero podemos velo máis adiante. Este dibuixo de Le Corbusier, aquí está a forma do estómago, cunha zona de entrada e unha zona de salida, non? Este simple croquis pasa yo a Xenakis e dicelle: fai un pabellón con isto que xa verás que tú sabes moito destas cousas, non? Bueno, pois Xenakis desenvolve a idea de Le Corbusier a partir deste pequeno croquis, este estómago humano con dous apéndices, un para a entrada e outro para a salida, e elabora dúas maquetas con alambres recubertos con papel de fumar que na fábrica Philips de Eindhoven construen esa maqueta con paredes autoportantes de tablas de 2 metros de altura, experimentando con superficies inclinadas de formas parabólicas diferentes da circunferencia e da esfera para evitar acoplamientos de son. Efectivamente, estas curvas regladas son moi fáciles de construir porque se fan sempre con líneas rectas que van xirando en torno a unhas directrices. Entonces, para facer un encofrado, para facer a construcción, son superficies regladas moi fáciles de construir. Aprobada a proposta, iníciase a construcción en 1957 baixo a dirección do enxeñeiro Duister da empresa belga Stravet, para o que foi preciso desenvolver xunto a Xenakis procedementos innovadores. Empregáronse unhas 2000 pezas de hormigón armado de 1,5 metros de lado, cuadrados, de 1,5 de lado, 1,5 metros, por 5 centímetros finas de espesor, que se fabricaban no chan, e despois foron levantadas e soportadas con unha rede de cables de aceiro de 8 milímetros de espesor. Eses cables, como sabemos, eran líneas rectas, que eran isto das superficies regladas. Non cabe dúbida, comentou Xenakis na revista da compañía Philips, que o pabillón puido levantarse gracias ás ideas do señor Duister, que concibiu o elegante e original procedimento de posta en obra para construir as superficies de forma reglada de formigón sin necesidade de ningún encofrado, simplemente a través destes cables de aceiro, como unha tela de araña. A estrutura dos paraboloides hiperbólicos formados por superficies regradas achegan a xeometría necesaria para transformar magistralmente o esbozo e maquetas iniciais nun proxecto armonioso que permitiu verificar a súa estabilidade en base á matemática dos hiperboloides. Pode dicirse que no pabillón Philips está todo o que debía ter unha obra arquitectónica moderna: espazo, luz, son, cor e ritmo. Para a ocasión, o prestixioso músico Edgar Varese propón o poema electrónico de 8 minutos de duración que será difundido por 400 altavoces alineados en perfecta orden coa misión de encher aquel espacio gigantesco de notas chirriantes, pesadas e profundas. Nos interludios, Le Corbusier permite a Xenakis introducir a súa pequena composición con Craig PH. Como colofón, Le Corbusier pide a Xenakis que deseñe unha escultura xeométrica, un obxecto matemático que el construye con perfis metálicos xeométricamente embrochalados en 2 tamaños diferentes, en cuyo interior inscribiu Xenakis a man o título Poema electrónico, que é o que deu nombre ao pabellón. A peza escultórica pequena colgouse no interior do pabellón e a maior,
que se conserva na Universidade de Eindhoven, presidiu a entrada ao mesmo. O pabillón alcanzaba unha longitude de 40 metros de longo, 24 de anchura, 22 de altura e 500 metros de superficie cuberta. Estaba formada por 9 paraboloides hiperbólicos. Cada un deles estaba formado a súa vez por pezas retas de formigón, aquí apenas se aprecia, pero sí. Podemos pasar. Eso, con cables tensores de aceiro á vista, mostrando unha superficie reticulada, un maravilloso pentagrama tridimensional sobre o que a música se deslizaba. As paredes interiores recubríronse de amianto para xenerar un efecto de caverna e potenciar a sensación acústica. O edificio alcanzou tal notoriedade pola radicalidade da súa formulación e porque foi a primeira construción que reflexou a intensa fusión artística entre arquitectura, imaxen e sonido. Vou ir rematando. Resumindo, pode decirse que o poema electrónico constituíu no seu momento un ensaio de síntese da arte e da técnica que, en palabras de Xenakis, trataba de atopar unha nova forma de pensamento e expresión artística de ilimitadas posibilidades. Le Corbusier sempre recoñeceu o importante labor de Xenakis á fronte do proxecto. De feito, na monografía sobre o pabillón, publicada por edición do Minuit, Le Corbusier encomendalle a Xenakis non só o texto central dedicado á descripción do proceso de creación da arquitectura do pabillón, sino que Xenakis desenvolve minuciosamente, incluindo dibuixos, maquetas e cálculos da súa autoría, hasta un epílogo final da devandita publicación no que analiza o papel da abstracción na evolución das artes plásticas e musicais no mundo contemporáneo. Dentro do pabillón, a parte da música, estábanse proyectando continuamente unha serie de secuencias que vou a ler solamente o título, porque claro, é imposible traer todo. Xénese é a primeira, de Arxila e Espírito, que é a segunda, das profundidades do alba, que é a terceira, dos deuses feitos homes, que é a cuarta, así forxan os anos, a quinta, armonía, que é a sexta, e para dar a todos, que é a última, a final. Finalizada a exposición de Bruselas do ano 58, fixéronse distintos intentos para conservar o pabillón do poema electrónico, que, como sabemos, resultaron inútiles e, desafortunadamente, foi derrubado. A etapa de Xenakis, para rematar, como arquitecto, posterior á colaboración con Le Corbusier, non tuvo continuidade necesaria debido en parte ás dificultades burocráticas para exercer a profesión de arquitecto para un ingeniero en Francia, e apenas se conocen obras súas de interés que non señan as musicais, por suposto, non? Agás a vila Maché, construída en 1966 para a súa filla, casada co compositor francés François Bernard Maché, que é a que vemos aquí en pantalla, situada nun entorno paradisíaco dunha isla grega, da isla de Amorgos, preto de Lefkes, que foi considerada un exemplo da adaptación da arquitectura moderna á cultura mediterránea. E con esta fotografía da casa da Villa Maché, polo exterior e polo interior, onde vemos recordos de algunhas das partes do convento de la Tourette, eu xa me retiro. E moitas gracias pola vosa asistencia.
la invitación, que para mí sinceramente es un honor además escuchar a don José, que otros puntos de vista, sobre todo para nosotros los músicos. Gracias. Yo me voy a concentrar en lo mío, un poquito de la música, pero tampoco toda la música de Xenakis, pero la obra de violín, la famosa, la Mica, y un acercamiento personal a él, que yo me acerqué a Xenakis en aquellos principios no por su música, tampoco por su obra en arquitectura, sino por su rostro. Me sorprendió mucho cuando lo vi por primera vez. Él, como parte de la resistencia griega, recibió una grave herida por un obús, un proyectil, que desfiguró su cara. Su rostro me parecía como las esculturas de los dioses griegos, dañados por el tiempo. Ese rostro tenía un dramatismo extremo, un dramatismo de una persona que parecía que una persona así no podría crear algo superficial, o no tanto podría tomar de broma. Tenía que ser una obra en busca de la verdad más profunda. Xenakis, después, cuando vino a París, y después de estudiar matemáticas, ingeniería, y después trabajar en la arquitectura con Corbusier, llamó a la puerta de un gran dios de música, a Messiaen. El gran maestro, que tenía la música como una religión. Ya saben que Messiaen escribió una de las obras más importantes de música de cámara del siglo XX, el Corte de Fin de los Tiempos, que es la obra que él escribió en campo de concentración nazi, Sonntag, en 41, y también se estrenó esa obra en ese campo. Pues Xenakis, el maestro Messiaen la aconsejó: mira, chaval, ya tienes casi 30 años, tienes la suerte de ser griego, de ser arquitecto, de haber estudiado matemáticas especiales. Aprovecha estas cosas, úsala en tu música. Y Xenakis le hizo caso. Creó una música que era un cruce entre matemáticas, arquitectura y sonido. Incluso casi la mayoría de los títulos de sus obras son nombres griegos o de origen de la cultura helénica. Por eso, concebía el sonido como forma o cuerpos sonoros, o líneas arquitectónicas. Él encuentra en esas formas sonoras en todas partes, como decía él, en el espacio, en la tierra, en la fauna, en la sociedad. Por ejemplo, el ejemplo que hemos visto hoy aquí del pabellón Philips de Expo es la obra Metastasis de él, una de las obras más famosas. También creó, como se habló aquí, la música estocástica, que revolucionó la música en general de la segunda parte del siglo XX. Ahí se usaban los cálculos de probabilidades por procesos matemáticos. Mica, esa obra, quiere decir pequeña en griego, pero también es un homenaje a Mica Salaber, que es la editora de Xenakis. Él lo escribió en el año 1971. Se estrenó por el violinista Ibrigitis y un año más tarde, el 27 de octubre de 72, en el Musée d'Art Moderne del Festival de Otoño de París. Cuando yo puse la partitura de Mica en mi atril por primera vez, me pareció que tenía delante un cuadro de Kandinsky en blanco y negro. La empecé a estudiar sin instrumento. Tenía mucho ahí para descubrir. Noté dos líneas de glisantes, lineales, continuas, y otras descontinuas. Pero me ayudó también el texto de Xenakis que ponía en la partitura. Él decía: la ligadura abajo y arriba de las notas quiere decir variaciones continuas de alturas, consideradas como puntos de orientación donde no hay que parar, porque el glissando debe ser durante toda la duración de la nota. No hay que usar la digitación tradicional, porque no hay que parar en ningún momento hasta donde esté indicado. Que esté bien diferente el timbre de arco normal con el arco ponticello, donde tiene que sacar lo máximo de los armónicos superiores misteriosos. El vibrato está absolutamente prohibido. El estilo frío, sin fraseo,
sin contenido melódico y sobre todo no chicano. Por curiosidad, dos ejemplos. Él usa el glissando en todas las cuerdas de violín. Cuerda sol, cuerda re, la y mi. Prácticamente no hay ni un milímetro de toda la parte del mástil que no se usa. También usa el cambio desde la nota más extrema a la nota más arriba. O el timbre de Botticello. Botticello quiere decir cuando está encima del puente. O el contraste brutal. Todo esto él lo hace eliminando por completo el vibrado, porque no quiere que parezca nada sentimental, nada romántico, nada. Es una música que Xenakis tiene una característica, no te deja indiferente. O le amas, O te interesa o le odias. Yo lo toqué muchas veces esa obra en varios conciertos. Por primera vez lo toqué en un concierto aquí en el Museo de Bellas Artes, en un concierto que organizaba la Asociación Gallega de los Compositores. Y luego lo toqué en un recital en Lugo. Y en Lugo recuerdo que después del concierto comentaron, incluso se publicó, una señora que decía textualmente: el virtuoso está bien, pero la obra de Xenakis dura 5 minutos más, subo al escenario y pego con el paraguas del ministro. Pues desde entonces no toco nunca esa obra de lluvia. Pero sin embargo lo toqué muchas veces también conciertos didácticos, conciertos para los niños. Y me sorprendió que los conciertos de niños, donde tocaba obras también de compositores de hoy, obras de los niños también, obras de Bartók, de Berio, de Cage, de Xenakis, cuando toqué La Amica, llamé a un niño que con una linterna tenía que imitar a todos mis glisantos en la pared, haciendo dibujos en la pared, y entonces yo tocaba los glisantos. Pues después del concierto parecía que era la obra que más les gustó, porque los niños no están contaminados. Y muchas veces a esa música hay que acercarse con los ojos de un niño pequeño. Me viene en la mente la frase famosa del Principito de Saint-Exupéry, que decía, cuando enseñaba el dibujo que una boa había tragado un elefante a los mayores, decían todos: es un sombrero. Y él dice: qué desgracia, a los mayores hay que explicarlo todos. pues escuchamos ahora a Mika de Xenakis.